As uvas estas son para cuando aprensamos o viño. O viño xa está pisado, non? E agora cando pasa son a prensa. Cuando? Sí. Sí, digo cuando, sí. Sí, cuando, cuadro, cuatro... Tú, non, aquí tú. É que non decimos tú. Sí, Non decimos ti. Ergicheste ou... Non sabes, esas palabras así. Aquí, por exemplo, nos ríos non se fala. No. Non decimos un vagón, unha gabardina. É máis fino. Más finiño. A miña mai. A tua mai, Mamá ou mai. o teu irmão. Criaron 10 irmãos os meus pais. E non había capital. O teu irmão. O teu irmão. Irmão, sí. E éramos 10 irmãos. Chegamos ben, verdad? O brau, o brau. Brau. Brau, brau. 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 Decimos brau. Maus. Maus. Nós decimos se hai unha pandilla de xente, decimos, mira, hai moita xente, moitos, son moitos. Hai moitos xamos. A cousa nosa é xamos. Xamos. Verdad. Verdad. Sí, verdad. Sí. Temos rotacismo, sí. As leiras, as fragas, as funtiñas. A donde vandes? Non sabes? Sí. Entraste con alguén na calle e dices, ou se é unha persona sola dices, a donde vas? Se non dices, a donde vandes? Se en pandilla dices, a donde vandes? Nos decimos, hai auga. Nós temos lá na porta de casa, pero os de aí do pueblo, pois tiñan que vir aquí. Sí, ali decimos pueblo, non decimos aldea, nin lugar, nin... Xa como os pueblos castelás. Dicimos pueblo. Decimos pueblo, o noso puebliño. Ben falado. Cando nos bañamos na praia e a auga está rece, dicimos que está... Moi fría. A que animal lle teñen moito medo as galiñas? O lobo. Ves como sabes? Hoxe temos calendarios por todas partes. Na carteira, no pulso, no ordenador, no teléfono, nas paredes. Antes non era así. Antes o calendario era o refraneiro. E aínda hoxe moitas veces para calcular unha data repetimos aquel refrán longo que di 30 días ten novembro con abril, xuño e setembro. De 28 só hai un e os demais de 31. Novembro, que tamén chamamos San Martiño, é un mes moi bonito. Castañas, noces e viño fan a ledicia do San Martiño. E aínda hai outro factor. Polo San Martiño trompos o camiño, polo San Andrés trompos outra vez. Así que veña, estamos en novembro e é un mes de gozar. Abur.